39 adegas da denominación de orixe Rías Baixas beneficiáronse das axudas da Xunta para a reestruturación e reconversión da viña en Galicia. Medio Rural repartiu entre elas 1,5 millón de euros para proxectos que transformen o sector cara a un modelo máis sostible. Na comarca do Salnés foron 10 as adegas que se beneficiaron desta liña de axudas, cunha achega global de 350.000 euros. É unha forma de axudar a todos estes viticultores e bodegas que están facendo unha labor extraordinaria, non? Para que cada vez os nosos viños, os nosos caldos sean de maior calidade, sean máis sostible todas as bodegas e a produción que se fai e hai que decir ademais que a DO Rías Baixas precisamente é a DO máis importante que temos en Galicia. Unha das adegas que se beneficiou destas axudas é a Meisina Terra da Sorei, cunha achega de 72.000 euros farán unha nova plantación de 4 hectáreas en Agudelo, no concello de Barro. Non é plantar, en noso caso, 4 hectáreas máis, senón empezar a traballar en dúas cousas, en que o viñedo sea máis sostible, que a xente sea máis profesional e tamén en traballar, se nós aquí estamos no que hoxe Terra da Sorei, unha adega onde nos unimos para ter calidade, competir, pois creo que hai que facer o Terra da Sorei do viñedo. Creo que temos que dar pasos para profesionalizar o viñedo. Nesa liña, dende Terra de Asorei poñen en valor esta aposta da Xunta por seguir transformando o sector a prol da sostibilidade, o tempo que se fomenta a profesionalización e internacionalización do sector. Consideran clave a colaboración público-privada. Esta colaboración público-privada xunta Unión Europea e empresas privadas é unha das claves dese éxito e creo que esa colaboración ten que continuar no futuro. Esa colaboración público-privada permitiu que o Albariño alcanzara cotas de organización como empresas e cotas de mercado internacional que se non fora, e hai que decilo e agradecelo, esa colaboración pública, pois se tardaría 2 ou 3 xeneracións. E din que é fundamental seguir mantendo esa colaboración entre administracións e adegas nun contexto de incertidume global que ameaza conter tamén o seu impacto no sector.